nos últimos tempos había un gran interés, tanto pola vosa parte como tamén por o administrado a nivel xeral. Recibíamos unha morea de chamadas e creíamos necesario manter unha xuntanza na cal se vos deran todas as explicacións e, por suposto, primara o que sempre prima por parte da Xunta de Galicia, que é total transparencia. Foron moitos anos de traballo e, ao final, pois, agora, despois dese traballo oculto de carácter administrativo, pois xa toca poñer o pé no chan e, polo tanto, toca actuar. Dentro de esas actuacións, por parte da Xunta de Galicia, temos unha correcta planificación que sempre é axeitada tanto os tempos, pero sobre todo as leis, e, polo tanto, o mes de setembro ten que ser un mes crucial. Por que digo o mes de setembro? Bueno, porque hai un plan parcial que xa foi aprobado. É certo que é cunha demora importante, millores que hacemos o pasado, centrámonos no presente e imos cara a un futuro millor, pero agora, despois dese plan parcial e despois de enviar os proxectos de urbanización a principios no mes de maio, non deberían de transcorrer máis de 3 meses que o establecido por lei para que por parte do Concello se nos dera a licencia pertinente e, polo tanto, facer a licitación da urbanización de San Paio de Navia. Esa licitación tamén engloba a posteriori a adxudicación do solo, polo tanto, o último trimestre deste ano é fundamental para que xa se produza un desarrollo e aquilo que é teoría xa sexa a práctica. Polo tanto, tempos importantes e antes de que viñera o mes de agosto e antes de que se producira maior inquedanza ao respecto, víamos necesaria realizar esta xuntanza. Este é o modelo que queremos de cidade por parte da Xunta de Galicia. Son cidades, ampliacións de cidades que supoñen unha integración social, económica e tamén medioambiental. Por suposto, o eido da sostenibilidade é fundamental e aquí reflexase o que é a verdadeira infraestructura verde de unha cidade. Mobilidade e accesibilidade urbana é indispensable, por lo tanto, témolo que reunir todo. Fixémolo a través do plan parcial, estámoslo facendo a través do plan dos plans de urbanización e agora, pois, o que nos resta é esa man na cal confiamos, que é na vosa. É a man dos promotores e a man das cooperativas que con todo mimo, esmero, pois poñamos a San Paio de Navia no mapa, non só a nivel Galicia, sino a nivel nacional e incluso internacional. Hai unha gran demanda de vivenda, sobre todo nos municipios de máis de 10.000 habitantes, pero en canto a cidades, é certo que Vigo é moi necesaria a creación destas 1.600 vivendas. Dividimos por polígonos e, polo tanto, o polígono 1 é no primeiro que nos centramos e nese polígono é no que máis vivenda se vai a instalar. Son 733 vivendas e, polo tanto, é o que ten que, ademais, despertar ese interés para que os poidades facer co solo de maneira totalmente transparente e dándovos a coñecer que, efectivamente, pois hai propietarios que teñen direito xa ao seu solo porque foi mediante permutas. A partir de aí, e facéndose con todo o solo, dispoñendo de 8 millóns de euros, despois de comenzar os procesos de expropiación no mes de abril, este ano é fundamental. Por lo tanto, informar axeitadamente, indicar de maneira clara e oficial como imos a facer o procedimento, de quen depende o procedimento. Agora, pois, tamén vos toca un traballo, e ese traballo, bueno, pois, sodes as empresas e as cooperativas que comenzar a buscar eses socios e prepararse para concorrer o oportuno procedimento público que se convoque e, polo tanto, para ser adxudicatarios de Osora. Explicaba anteriormente Heriberto e eu, ademais, quero facer unha puntualización. A colaboración entre as administracións é indispensable. A
A colaboración entre administracións e empresarios é primordial e iso é a mensaxe que vos queremos dar. Estará o Instituto Galego de Vivenda ao Solo para solventar calquer tipo de dúbida que ao longo de todo este procedimento poida xurdir e, por suposto, o resto a Xunta, neste caso a Consellería que lle compete a través da Delegación de Vigo. En mente, por parte da Xunta de Galicia, temos 3 ámbitos nos cales temos que actuar en vivenda. Unha é o rexurdir dos nosos cascos históricos, outro é actuar nas zonas degradadas das cidades e outras son estas áreas de expansión que son primordiais, como é no caso de Vigo.